O complexo turístico de Alveida na Serra de Outes, obra dos arquitetos Alfonso Salgado e Francisco Liñares, Premio de Arquitectura 2020 do Consejo Superior de los Colegios de Arquitectos de España. O complexo turístico de Alveida na Serra de Outes é o proxeto gañador do Premio de Arquitectura 2020 do Consejo Superior de los Colegios de Arquitectos de España, obra dos arquitectos galegos Alfonso Salgado e Francisco Liñares. Este galardón é un dos proxetos premiados polo CSKE que nesta edición outorgou o Premio de Urbanismo 2020 ás directrices de ordenación territorial do País Vasco. Ainda que en ámbitos diferentes as dúas obras galardoadas comparten os valores arquitectónicos de sostibilidade e optimización de recursos e aspiran ao reequilibrio entre o hábitat urbano e natural, como prescriben os objetivos da Asenda 2030 da ONU. En concreto, o xurado do Premio de Arquitectura destacou a gran musicalidade e permeabilidade que posúe o Complexo Turístico de Alveida. Otimiza recursos de forma práctica xerando unha arquitectura posible e sostible. Sitúase no lugar con respecto cunha implantación mínima sobre o terreo. O consunto aproveita os recursos ao máximo e dá lugar a resultados óptimos de forma armonizada. O complexo turístico de Alveida está situado nunha contorna privilexiada da ría de Muros e Noia, no Concello de Outes. O proxeto integra a rehabilitación de tres edificacións tradicionais que ata ese momento foran residencia e estudo de grabación coa construción de nove alosamentos que respetan a vegetación do lugar e reforzan a historia do xa edificado.